Cemiterio Inglés de Málaga. Trátase do recinto cristián non católico máis antigo da península. Situado no corazón da cidade, o Cemiterio Inglés de Málaga é o lugar de descanso de moitas personalidades da comunidade británica. Construído en 1831, a primeira persoa inhumada foi o propietario dun barco que afogou accidentalmente no porto de Málaga no mes de xaneiro dese mesmo ano. Posteriormente, aumentouse a superficie do cemiterio aos seus límites actuais. Construíuse un templo para aloxamento do garda e fíxose un pequeno edificio xunto á entrada que actualmente funciona como centro de información. Ademais, a finais do século XIX, o antigo templo converteuse na capela de San Xurxo, da Igrexa Anglicana. No exterior, destacan as dúas columnas da portada sobre as que descansan senllos leóns. Desde aquí, un camiño en costa conduce ata o primeiro patio onde está o templo de San Xurxo. Despois, unha segunda terraza que se dispón, igual que a anterior, a modo de bancais mirando ao mar, ata chegar ao núcleo primitivo, con tumbas recubertas de cunchas. Xunto aos monumentos funerarios e as sepulturas de importantes personaxes da vida económica, social e cultural de Málaga, esta necrópole tamén é importante por ser un gran xardín botánico con diversas especies exóticas.